estrenouse Sandman en Netflix e é unha puta maravilla. Pero Netflix, como son gilipollas, cancelaron. Non sei se lle pode chamar gilipollas a Netflix. FBI, open up! Como Netflix sacou unha serie de Sandman, decidime a reler toda a colección que tiña na miña casa, botarlle un ollo, sacarlle unhas capturas de pantalla e comparalo co produto que fixo para dictaminar se me gustou ou non, porque sí, son así de puto friki, non teño nada mellor que facer e me aburro bastante entre temario e temario de oposición. A primeira imaxe que podemos ver é o encerro de Sandman cando un grupo de ocultistas decide facer un meigallo para pechar a morte, pero equivocanse de eterno e lían a parda. Que vamos, que la lía parda, ¿sabes? E sí, son imaxes, como podedes ver, bastante parecidas. Un dos grandes cambios que se produce é o cambio que fai Netflix contratando a unha muller para ser Constantine. Algo que non afecta en ningún momento a trama, salvo polo feito de que con esta representación non temos o universo de Sandman dentro do universo de DC e polo tanto non podemos disfrutar de ver un Superman paseando polo universo de Sandman. É un paxaro, é un avión, é Superman. Sí, claro, hubiérame gustado ver a este actor facer de Constantine ou a este outro, pero tocou ter unha muller que o fai de puta madre. Outro gran cambio que se produce é o personaxe de John Doe, John Doe ou John Doe, bueno, o tipo este, que pasa de ser representado no cómic como un esqueleto andante medio podre por unha persoa normal, o cal lle dá bastante credibilidade a que alguén pare para leválo facendo autostop, porque non solo parar cando vexo un esqueleto medio podre andando. Bar, ¿recogemos ese autostopista? No veo por qué no. Bar, ¿paramos a comprar helados? Sí. Outro dos cambios super sustantivos na trama é cando morte se lle aparece un rapaz que estaba xogando a fútbol ou a baloncesto, non recordo moi ben, e este rapaz morre atropellado. Pois no cómic original era un chaval loiro tirando a unha especie de persona aria e agora é un rapaz negro, o cal cambia moitísimo a trama, moitísimo. En grandes adaptacións temos a camiseta deste tipo, que é exactamente igual a como a dibuixaron no cómic. Outro gran personaxe que é grandemente adaptado é o Corintio e sobresale finalmente cando quita as gafas e ves esos dentes por ollos que cando les no cómic é bastante bizarro, pero cando ves con imaxes de persoa, pois tamén. Outro personaxe que cambia na adaptación é Lucifer. Bueno, non cambia na adaptación, volvín a ler os cómics e levei unha sorpresa moi grata porque nos cómics de Sandman orixinais o personaxe de Lucifer é interpretado non, é debuxado como a persoa que a interpreta. En cambio, despois, cando temos os cómics de Lucifer baixo do inferno e fai movidas pola súa propia conta, sí que se parece ao personaxe que sale na serie de Lucifer. É que o actor que fai de Lucifer a destacar da adaptación de Netflix son as dúas historias independientes que foron capitulizadas, por decirlo de alguna maneira. Por un lado, a historia de animación protagonizada polos gatos que fan movidas de gatos, moi ben animada e moi bonita, e por outro lado, a historia daquela musa que é obrigada a darlle ideas a un escritor que está de mala racha e como Sandman o salva. Outras historias que me gustaría ver adaptadas é o conto no que podemos ver como a señora Morte lle explica ao señor Constantine como colocar un preservativo para evitar que se proliferen as ETS. En definitiva, Sandman é unha gran adaptación que se pode ter como exemplo a hora de renovar e facer novas adaptacións de cousas que xa están escritas ou debuxadas. Pero como Netflix é parva de todo, pois cancelouna. Se queres ver máis comentarios sobre adaptacións ao cine, adaptacións a series de cousas que foron escritas ou dibuixadas, pois deixamos nos comentarios e se o lin ou o vin, pois intento facer un vídeo sobre a miña opinión
E se non, pois, dadelle like, suscribide e esas cousas que se dicen ao final dos vídeos de YouTube.